para Compromiso por Galicia, que estará representado, intervirá no nome dela, o secretario da organización, Daniel Lago Leirós. Ola, moi bons días a todos e todas. Vimos homenaxear e festexar o nascemento do noso padroeiro, do noso vieiro e do noso facho e da nosa guía, non? Todos os que nos sentimos galeguistas, todos os que nos sentimos con sentimento de país, sabemos da importancia e do respeito que temos formado alrededor da figura de Castelao. Unha figura que non deixa de ser polimorfa, é médico, para algúns é debuxante, para outros é político, é unha figura polimorfa, non? E dentro desta poliforma que ten Castelao, non? Un home totalmente multifacético, unha das súas achegadas máis importantes de cara ao que hoxe somos como país, dende logo, para nós os galeguistas, é a súa visión dun galego como lingua de comunicación universal. Que quere isto dicir? Castelao xuntou con aquela xeración portuguesa de poetas, de Orfeu, xuntou con Pessoa, xuntou cas vanguardas europeas do momento, cas vanguardas mundiais, e trouxoas ao noso país. Con isto apuntou unha cousa que é novidosa no discurso do galeguismo e que ainda hoxe pois estamos traballando en recoller esa mensaxe de xuntar unha tradición, as tradicións do noso país, coas modernidades e as vanguardas que veñen de fora. Isto, toda a xeración nos foi vanguarda nisto, xuntou, por exemplo, a Teixeira de Pascuais, o grande escritor portugués, na primeira edición da revista Nós. É un dos momentos tamén sinalados na historia de Castelao e na historia do país, é a súa relación e amizade co gran poeta lisboeta ou lisboano, según que iramos falar, que é o Alfredo Pedro Guisado. Desto coñece ben a historia o noso amigo e compañeiro San Leira, o noso irmão, un escritor político portugués, tamén multifacético, poliédrico, e que ten a súa orixe e as súas raigames na vila de Pías, no concello de Mondariz, Jarapa Puntareas, na zona do condado. El nunca deixou de exercer de galego, ben, sen deixar de exercer de portugués tamén. E unha das curiosidades sobre este escritor é que a capa do seu libro Xentes de Aldea, unha obra culme do agrarismo do noso país, escrita en galego, editada en Lisboa, é capa e deseño feito polo noso irmão Daniel, por Castelao. Entón, bueno, neste sentido, o mellor é un foro onde poidamos reivindicar a figura de Guisado como amizade de Castelao e como ponte tamén con amizade co Pessoa, non? Nesa historia da emigración, que nós estamos hoxe a reivindicar e do exilio, moitos dos galegos exiliáronse nas Américas, mais tamén é unha das emigracións esquecidas a emigración a Portugal e concretamente a emigración feita a Lisboa. Sobre isto, pois, avanzar tamén a necesidade de reivindicar a figura de Alfredo Pedro Guisado e tamén de traer de volta unha lei que ficou esquecida nunha gaveta en San Caetano, como pode ser a lei Valentín Paz Andrade. Unha lei coa cal supuso o acordo unánime da Cámara Galega, mais que se ven, nos últimos anos, non se ven dotada dos presupostos nin dos azos necesarios para levar adiante. Con isto, bueno, non temos outra cousa que dicir, que sí que é certo que o relacionamento nestes días de pandemia son distintos, temos que aproveitar estas novas tecnoloxías e, dende a nosa perspectiva, unha das oportunidades que nos ofrece isto é os nosos lazos estreitos coa lusofonía, neste uso das novas tecnoloxías. E, bueno, sen máis, dicir que, como chamaba Castelao,
Alfredo Pedro Guisado é un máis dos bultos desta Santa Irmandade e Santa Compaña de Inmortais Galegos. Moitas grazas, obrigado a todos.